Express. A información do hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Ola, isto é es 10 Express, un programa feito por xóvenes e para xóvenes desde o IES Manuel Murguía de Arteixo. Somos Andrea e Diego, no control da vice Carlos e este un proxecto apoiado polo equipo de normalización lingüística. Falaremos de cousas que acontecen no IES Manuel Murguía e falaremos tamén con alumnos para que nos conten as súas experiencias e intereses. Todo o que lles preocupe vai estar recollido neste programa. Eh, como dicía, teremos entrevistas, tamén faremos debates e todos os temas que poidan, eh, que se poden recoller aquí. Neste primeiro programa eh, van nos acompañar un grupo de xornalistas, entre comillas, que van a entrevistar aos seus propios compañeiros. Tratarán o tema do salva da natación e do salvamento marítimo, dous, dúas actividades que practican estes alumnos son de segundo SOE e segundo SOF e seguro que nos teñen cousas interesantes que contar. Os seus nomes son Héctor, Sara, Alba e Alana. E seguro que nos van a sorprender coas cousas que, que vamos a curiosear. Así que deixamos vos con eles a ver que, con que nos sorprende. Bos días, dende Ias Manuel Murguía de Arteixo, saludan vosos alumnos de segundo EF. Temos aquí nosco a Alba Villaites Gerpe e Nerea Domínguez Castiñeira, que son nadadoras. Os días, a que idade comezastes a competir? Aos 11 anos. No meu caso, comecei a, a entrenar cos 5 e, e comecei a competir aos 7. Como se animou a, a praticar este deporte? Toda a miña familia, pero en concreto, miña nai. No meu caso, foi o meu irmán, xa que el xa, xa competía. En que categoría estades competindo na actualidade? Compe competimos na categoría infantil e, a máis, nas competicións absolutas. Cales son os vosos mellores resultados? O... Os campeonatos gallegos e os de España. Cantas horas adestrades e como compatibilizades cos estudos? Eh, dende unha hora e media ata tres, tres e media. Que consisten os adestramentos? Consisten unha hora de quencemento, e outra de seco e outra de aeróbicos. Gustaría seguir competindo no futuro e ser unhas grandes nadadoras? Non, porque é moi duro e hai que entrenar moito. É moi difícil destacar a nivel competitivo. En que estilos competides a cal é o vosso preferido? Competimos en todos os estilos e o meu preferido é espalda. O meu preferido é bolboreta e crol recomendarías este deporte a xente que nos está oindo? Recomendaría porque é moi, moi sano, moi divertido e coñeces a moita xente. Moitas grazas, Nerea e Alba, e moita sorte nas competicións. Nada, de nada. <laughs> Tamén temos connosco a dous rapaces de segundo da ESO que practican unha modalidade de natación non demasiado coñecida polo gran público, pero que é moi interesante e ademais útil porque pode axudar a salvar vidas. Están aquí o noso carón Lucía Reiglesias e Jonathan Naya Como é cando comezaste a practicar esta modalidade? Eu empecé aos 13 anos eh, vendo a meu irmán competir e entrenar. Eu empecé como un xovi na piscina da, da Laracha La e lle gustei como nadei dei e me pillaron para o club aos 8 anos. Que vos aporta como persoas e como deportistas? Como persoas unha gran capacidade de, para poder saber como salvar a unha persoa en perigo. Eh, como deportista, estás en mellor forma física e eh, te sientes ben. En que club estrades e competides? Eh, no salvar, o de Arteixo. Eu no Club Sal de Laracha. En que consiste este deporte e que modalidades existen? Eh, existen moitas modalidades, entre elas eh nadar surf, rescate con tábua, censo presocorrista. Participastes en competicións importantes? Nos campeonatos de España. E eh, nos galegos. Imaginamos que terás saídas profesionais. Pensades en vivir disto ou que sexa un complemento profesional aos vosos traballos futuros? Eh, sí, gustaría, gustaríame, que é bastante difícil. Seguramente hai ointes aos que lle gustaría practicar este deporte. Podedes animalos? Que teñen que facer? eu animo a que practiquen este deporte porque é moi bonito e pásalo moi ben. E teñen que ir aos, ao Club Sal da Laracha e apuntarse. Moitas grazas a Lucía e Jonathan por participar no programa. Ben, rematou xa noso tempo. Agradecemos a presenza os convidados e a todos vos que nos estades escoitando. Bo día e de próxima dende o IES Manuel Murguía de Arteixo. Bueno, este foi o noso primeiro Dez Express. Perdón por los errores iniciales, pero bueno, seguro que iremos mejorando con el paso de las semanas. Esperamos a todos la semana que viene.